do aire de luz que rompe a tormenta, palabras de vento, menina algareira, de pernas para o ar, daremos a volta ao rir e ao chorar. Palabras de vento, tenrura nos ollos, contar sentimentos, as dúas nun soño. Quero-te 1 minuto, 2 e 3 minutos e 4 minutos até a fin do mundo. Gosto do teu sono profundo, de que meu colo sexa o teu mundo. Gosto do teu sorriso inmenso, como que enches todo o universo. Loaira de luz, loaira de luz. Miña paxariña de canto aguardado, miña linda nena de pel de océano. Quero-te 1 minuto, 5 e 6 minutos e 7 minutos até a fin do mundo. Gosto do teu sono profundo, de que meu colo sexa o teu mundo. Gosto do teu sorriso inmenso, como que enches todo o universo. Loaira de luz, loaira de luz. Miña paxariña de canto aguardado, miña linda nena de pel de océano. Quero-te 1 minuto, 5 e 6 minutos e 7 minutos até a fin do mundo. E até a mañá. Cóntanse que as palabras son como moscas etruscas que andan a dar voltas inérxicas polo arredor de nós mesmos e móvense cos ventos e os lamentos polo ámbito galáctico e galaico da nosa existencia. Imos observar como voan e voexan e así, por probar, para aprender, dispoñámonos a apañar apenas unha. É que haberá alguén que nunca apañou unha palabra mosca? Bon, non importa. A cousa non é moi difícil, apréndese de contado. É exactamente igual a como se apañan as moscas. O que si compre é non confundirmos as palabras moscas coas palabras. Aquelas son nosas, son as que forman parte da nosa áurea. As outras son as que pertencen aos dicionarios. Bon, como xa foi dito e repito, as palabras múscidas apáñanse como se apañan as moscas dípteras, con sixilo e rapidez. Mas primeiro compre localizalas, que non sempre andan elas de redor ao alcance da man. Hoxe sei que temos sorte, porque polo que eu sinto, e iso que non escoito ben, aínda que anda por acó unha manda de moscas que non é moi normal, é mesmo para moscarse. As palabras dípteras pódense apañar ao voo, ou cando están pousadas, faise tss, velei vai unha. Abrimos a man suavemente, compre non borear neste momento, ladeamos o brazo e zas, xa é nosa. Unha vez pillada, e isto é moi importante, antes de abrir o puño para ver o produto da nosa cazaría, compre dar un xiro á man, polo pulso, como de 180 graus ou máis, se se pode, con fin de que a nosa palabra mosca, no caso de que a désemos apañado, fique aparvada e poidamos leela sen temor a que consiga fuxir impronunciada. Xa que logo abrimos o puño e velaí a nosa palabra díptera,
ou mústida, como prefiramos, que ven sendo a mesma cousa. Vémola, mirámola, observámola, xexámola, fitámola, lémola, relémola, comprendémola, asimilámola, escribímola e pronunciámola. É linda, non si? O bon das palabras moscas, e isto aínda non o dixemos, é que cada unha delas leva consigo moi apegados os sons das historias do último lugar lingual onde se pousou. Se nos pica a curiosidade, apenas temos que deixar ir a nosa man e despois de escribila e pronunciala, ela mesma irase esfiañando en múltiples moscas silábicas ou sílabas dípteras e volátiles e contarános o segredo daquilo que aconteceu derredor do seu último pousadoiro. E sigamos apañando palabras dípteras, aínda que, iso sí, compra aproveitar todas aquelas que se nos veñan achegando, que aínda que palabras como moscas hai unha chea, infinitas non son, porque o infinito parabólico non existe, nin tan sequera para aquelas palabras que se autoproclaman eternas. Pois así é como se escribe, apañando palabras moscas. Acabamos de escoitar un dos relatos do libro Palabras como moscas, da boca do seu autor, Antón Cortizas Amado, mestre, escritor, divulgador, constructor de brinquedos tradicionais, pai de 3 e avó de outras 3, entre outras cousas. Esta entrevista estámola gravando no Centro Cívico de Canido, que foi o barrio onde naciches, onde te criaches e onde medraches. Entón, podemos comezar por aí. Cando, como e por que comezas a escribir? De que falan os teus primeiros escritos? Os meus primeiros escritos, querida filla entrevistadora, pois supoño que serían obrigados pola escola, ou non, porque a lembranza, pois esa xa non está por lugar coñecido. Si sei que con 14, 15 e menos anos tamén, pois xa escribía cousas. O que se me acontecía, seguramente o que se me iba correndo por circunstancias que tamén eu captaba ou se pasaban ao meu arredor, simplemente así, non? E así fun descubrindo o mundo pouco a pouco da escrita. Tamén fundamentado, por suposto, polo gusto pola lectura, non? Que tamén influiu. E que tipo de literatura infantil había nos estantes da túa casa, cando ti eras pequeno? No contexto de ter medrado nunha época na que a dictadura estaba bastante vixente aínda, nun barrio empobrecido como podía ser Canido. Eu tiven sorte, moita sorte, porque, sin ser ricos, porque afortunadamente non éramos, pois tampouco carecíamos naquela altura, estamos falando xa da década, na década da que eu era consciente, na década dos anos 60 do milenio pasado. Acontecía que a miña man había libros, algúns, non moitos, pero había seguramente máis que noutras casas. Entre os libros que había, moitos eran naquela altura os que lle chamábamos aquí en Ferrol chistes, o que hoxe se chaman cómics, tebeos, non? Esas cousas así, naquela altura, e que eran unha lectura moi común. Era, por exemplo, moi común ter un chiste e ir ao quiosque que había cerca da casa e cambiálo por outro. Dando, non sei se era unha peseta ou media, cambiabas por outro ese chiste. Esas foron quizás as primeiras lecturas. Claro, evidentemente, como comentabas, todas marcadas e influídas polo fascismo, non? Con unha cousa maiores que había tamén, e xa entraron naquela altura da miña infancia alta, digamos, non? Xa, pois apareceron, pois, por exemplo, Xulio Verne, non? E apareceron pois, os autores clásicos daquela altura que evidentemente eran historias realmente agradables de ler porque eran pura
aventura, non? E puro contacto tamén cos entornos, coas naturezas e iso dai. Este pode ser digamos, o inicio. Supoño que tamén influenciado por algún gusto interno que xa estaba dentro de min. E como lembras a túa infancia? Pois toda esa infancia desa época lembro con moito gosto. Foi unha infancia de estar vivindo na rúa xogando, non había carros que atravesasen de un lado para outro, a rúa era nosa, e polo tanto estábamos despois das horas de aula e de clase, que tamén tivemos a sorte de poder ter, non? A pesar de que eran tamén daquela maneira, pois tiñamos esa outra escola que era a rúa. E o xogo tradicional, a liberdade de xogar fora da contorna, digamos, de casa, non? E de socializar unhas persoas con outras en pequenos grupos, que era como se vivía naquela altura, en aldeas, non? Que era unha cousa era a Rúa Atocha, outra cousa era o Cruceiro, outra cousa era a Tafona, outra cousa era o Muiño do Vento e así, non? E é unha lembranza moi agradable, a pesar de que o fondo e o transfondo desa vida que había en ese momento non era agradable, non? Para ninguén. E xa que falamos que sacaches o tema dos xogos e dos brinquedos, pois un pouco para facer un percorrido polo que é a túa obra, cabe mencionar aquí, por ser, penso eu, unha das túas publicacións máis relevantes, Chirlos, Mirlos e Tastarabás, que son todo un referente dentro do mundo dos xogos populares e dos brinquedos tradicionais. Contanos un pouco como foi o proceso de investigación, de recollida, de edición, como viviches? Pois creo que naceron precisamente nesa rúa, non? Onde eu xoguei e onde vin xogar e onde gocei realmente moito xogando con todos e todas as amigas e amigos da rúa, non? E si Chirlos Mirlos é un compendio, unha enciclopedia dos xogos populares, este que está aquí, Tastarabás non o trouxen porque pesa casi 4,5 kg, entonces o meu lombo xa non me permite facer eses esforzos. Chirlos Mirlos é unha descripción, un catálogo de descripción, intenta ser pormenorizada, intentei iso, de xogos tradicionais, nacido precisamente nesta contorna do meu barrio, non? Mais enriquecido con outras contornas que eu tiven a sorte despois de vivir polo meu traballo, o meu labor educativo. En Chirlos Mirlos explico xogos, en Tastarabás explícanse brinquedos, porque era un capítulo, despois do imenso traballo que me deu de Chirlos Mirlos, que era un capítulo que faltaba, estaba xa canso do traballo e dicía, o dos xoguetes vou non deixar, o dos brinquedos vou non deixar para outra ocasión, non? E hai compre decir que a aventura de escribir este libro non foi nada premeditado, nin con ganas de volver a apuntar xogos como xogábamos, vou recordar a ver como era o xogo nas nosas rúas, como outros lugares tamén das contornas e tal, non foi ese o motivo. O motivo era simplemente porque me gustaba escribir, entón apuntaba en papeliños, en cadernos destes barateiros que era o que podíamos comprar daquela, apuntaba como se xogaba aquilo que me acordei, aquel xogo, aquel outro xogo, e estou falando xa na xuventude, no período do xuvenil meu, o inicio da adultez. Pero aconteceu que, despois xa traballando eu e seguindo con esta teima de apuntar aquilo que recollía eu dos xogos e que recordaba, ou que outras persoas recordaban, que eu lles preguntaba, pois recibí unha chamada telefónica un día de Radio Fene, de Enrique Quique Sanfiz, propoñéndome facer un programa de radio explicando os xogos tradicionais. E así comenzou un programa semanal de un cuarto de hora aproximadamente, era os sábados, un programa de radio en Radio Fene polas mañás, nas que eu explicaba como se xogaba. Iso que me obrigou a mí foi a xa organizar ese material que tiña e a enriquecelo con as achegas de naquel lugar, estaba eu dando aulas en Mugardos, pois co do meu alumnado de Mugardos, que tamén participou neses
nesas, digamos, divulgación de xogos tradicionais pola radio, non? E ben, todo ben, eso organizou traballos, obrigoume a ter un método de explica, de ordenación tamén. Pasaron tempos, de Mugardos fomos, que ti viñeches comigo, fomos a Lisboa, estivemos ali 6 anos, gozando tamén de Lisboa e de toda a riqueza da nosa lingua ali. E outra chamada telefónica, estando ali, dixo, un ano antes de virnos, creo que foi no último ano, era o mesmo Enrique Sanfiz, dicíndonos que había posibilidades de editar ese traballo de xogos tradicionais e que se me poñía eu a facer e tal. Foi unha cosa, dixen que sí, pois sí. E entón aí empezou o labor de ordenación xa verdadeira, de corrección de erros, de engadidos aclaratorios e enriquecedores e tal, e aí saliu, pois eso, podo dicir que 6 anos despois, creo, casi, ou por aí, sí, aproximadamente, apareceu este libro. Mais ou menos, as cantidades poden non ser as certas. E así naceu Chirlos Mirlos, sin os xoguetes, sin os brinquedos. Os brinquedos foi 10 anos despois. Xa estaba eu traballando no Centro de Formación do Profesorado e organizando seminarios e cursos relacionados co xogo tradicional para aplicar na aula e divulgado. E aí si xa me puxen, despois dun dos seminarios que houve, dun dos cursos que houve para docentes, propúxeme xa facer o libro de Tastarabás, que son, pois así, 10 anos de traballo dedicado a construción e a valoración, a posta en valor do que son os enredos, non? E os enredos, pois, por exemplo, para facernos unha idea, non, de o que significan, imaginado que a riqueza do xogo tradicional, temos un bugallo que podemos encontrar polo monte, hai un contacto directo coa natureza, co noso xogo tradicional, e temos un bugallo dun carballo que xa sabemos que está producido por un insecto que pon os seus ovos ali no carballo, e o carballo, non sei se para defenderse del ou con un ánimo xeneroso, ofrécelle unha casa que é o bugallo. Se o bugallo lle facemos un furado, vaciando con unha punta ou un desparafusador, calquera outra ferramenta que nos sirva, facemos un furadiño así, e abaleirámolo ben, limpámolo, podemos ter un fermosísimo xoguete, brinquedo, construído polas nosas propias mans, con noso propio coñecemento, de saber en onde podemos atopar os bugallos, por que se producen, e é unha curuxa, coa que simulamos precisamente o canto do moucho, da curuxa, como queiramos chamar, non? Pero, sin embargo, sin ir moito máis longe, con moi pouquiña ferramenta, que outra das riquezas do xogo tradicional, e neste caso dos brinquedos, é utilizar ferramentas, pois, por que llevamos prohibir a un rapaz, a unha rapaza, utilizar a navalla, que é unha ferramenta e non unha arma? Que iso temos que telo moi claro, porque podemos facer con un cachiño de cana, hai que saber o que é a cana, onde están as canaveiras, coñecemento da nosa contorna, hai que saber cortar, utilizar ferramentas para obter un cachiño como este, e podemos poñernos así, se acaso con algo debaixo para non estropear o libro de Chirlos Mirlos, non? Pero cada dándolle un pequeno golpe, podémoslo romper en dúas mitades. E con esta rotura, aí, mira, que vamos facer unha cousa, teño aquí, é de casualidade, isto está aquí, non porque non estaba preparado, non. Entón, teño aquí fita illante, porque, claro, temos que saber tamén aproveitar o que temos ao noso redor e que nos faga máis fácil, e tapamos así, colocamos a cana como estaba, tal como estaba, se le damos a volta xa non é tal como estaba, que non se note nada, e cerrámoslo por un lado con isto de aquí, con cuidadiño usamos a navalla para saber usar esta ferramenta que dá, e temos esta peza que non é nada máis e nada menos que
unha castañeta coa que podemos xogar a cantar, por exemplo, que era un dos xogos. Logo temos unha cosa moi importante no xoguete tradicional, que é a perfección. Hai que procurar facer o mellor posible todo, sin que pretendamos facelo perfecto, pero sí o mellor posible. E, por exemplo, haberá que lixar esos cachiños que cortamos e toda esa cosa, con cachiño de lixa, e poderemos tocar. E poderemos utilizar os elementos do noso arredor, un tapón calquera de plástico ou de rolla, se queremos, na que lle fixemos un furadinho aquí, feito con unha subela ou con unha agulla que teñamos por casa, con algo así, con unha punta, e metémoslle un pau do dentes. Usámoslo primeiro para que teña as dúas utilidades, e unha vez que está xa limpou ben os dentes, pois metémoslo aí, apretámoslo ben, e temos un bailarete, un xoguete construído por nós mesmos. Bueno, pois así igual que isto, 600, 700, non sei cantos por aí, que podíamos fabricar con toda a nosa contorna e coas nosas propias mans, o noso pensamento e as nosas gañas de facer o que nós somos capaces de construir. Pois outra das túas facetas, das máis sinaladas, é a de ser escritor infanto-xuvenil. Eu creo que estamos nun momento no que a literatura infantil está en auxe. Hai moita oferta, o que indica que hai moita demanda, e a calidade dos textos e das ilustracións é bastante evidente. Consideras que sigue sendo necesario reivindicar a literatura infantil? Eu creo que sí, claro. Eu teño publicado moita cousa, maiormente, na cuestión creativa, maiormente editado en literatura que se chama literatura infantil e juvenil, que está, penso eu, a palabra non se entenda en sentido pejorativo, menospreciada ou infravalorada. Infravalorada. Pensando, que o que pensa moita xente, que as cousas das crianzas ten menos valor que as cousas dos adultos, cosa que é mentira. Aí te quería facer, por exemplo, un fincapé en unha cosa moitas veces lemos libros de historia que contan historias e vemos que o que contan, ou de etnografía, que se van aos sitios, e o que contan e tal, maiormente, son cosas das persoas adultas. E a infancia como se non existise. Pero houve un gran home, Sarmiento, que percorreu o noso país en 2 ocasións durante moitos días e recolleu todo aquilo que viu arredor, incluído o que facían as crianzas que ele iba atopándose polo camiño. E descríbenos os seus xoguetes, as súas palabras, as súas cosas. Entón, que a observación da infancia é algo moi importante. E, polo tanto, escribir cousas, como chamo eu a literatura infantil e juvenil, chamolle literatura que tamén poden ler as crianzas. Se unha persoa adulta se priva de ler un libro de literatura, estou falando de un bon libro, ou que lle guste, que ninguén é quen de definir o que é bon e o que é malo. Por ser de literatura para crianzas ou estar na colección determinada de tal editorial que para maiores de 8 anos, el ten 45 e resulta que non o lee porque é para maiores de 8 anos, pero 45 é maior de 8 anos. Por lo tanto, se está privando en moitas ocasións, e eu o comprobei moitísimas veces, estáse privando de ler fermosísimas obras que foron escritas, ás veces non con intención de escritas para crianzas, como é o meu caso. Eu non escribí moitas veces para que o lera, sino porque me gustaba facelo desa maneira. E podemos poñer un exemplo, se parece, hai o libro que ti coñeces moito, que se chama O lápiz de Rosalía, Soache, verdade, que eu escribín cando ti tiñas 6 anos. Entón, por exemplo, para que dar con certa claridade, penso eu, cando un se expón a escribir, cando me puxen a escribir este libro para unha nena que tiña 6 anos, non me limitei nas metáforas, non me limitei no vocabulario, non me limitei na forma de escribir, non me limitei en nada. Simplemente estive contando unha historia fantasiosa, que me gustaba, me saliume unha idea aí que me pareceu moi boa, e pois puxeme aí. E o comenzo, por exemplo, para dalo como exemplo,
deste libro é así. Rosalía é o lápis de Rosalía, non de Rosalía de Castro, que tamén podía ser, sino desta outra Rosalía. Rosalía ten 6 anos seus. O seu pensamento está a 6 anos de altura do chan e dende os seus ollos mira a todas bandas con mirada de 6 anos. É a definición da protagonista. Este é un texto para crianzas. As crianzas van entendendo o que realmente quero dicir eu aquí. Pois mira, moitos adultos non o entenderon. Algúns, porque este libro foi traducido a 6 idiomas, me parece, algo así. E o primeiro foi o castelán, claro, despois. Non entenderon o que eu quería decir coa primeira frase. Rosalía ten 6 anos seus. O seu pensamento está a 6 anos. Bueno, está. E está no resto de traducións que foron feitas tamén a partir da castelán. Rosalía só ten 6 anos. Non son seus. Non entenderon o que quería decir eu con ese posesivo. Son seus, é dicir, está vivindo a súa vida xa con 6 anos e, por suposto, xa con antes, non? Bueno, pois eso é dicir que a literatura infantil non é unha literatura menor, creo eu. Hai maravillosos libros de literatura infantil xuvenil preciosísimos, preciosísimos. Haberá outros que incluso a mí non me gustan tamén, como todo, non? Como todas as cosas. Pero sí, é literatura que tamén poden ler as persoas adultas. E falando dos xéneros, ti dícheslle a todos. Escribiches teatro, poesía, literatura infantil, juvenil, ensaio. Con cal te identificarías máis ou cal dirías que te podería definir mellor? Pois a mí o que me define precisamente é a trapallada de todo, non? O facer de todo, non? Ti ben me coñeces niso. É dicir, que non, se me puxen a escribir ensaio de recoller de xogos tradicionais, tal é porque me gustaba facer iso. Se me puxen a poñer o exemplo do teatro, non? Por exemplo, do teatro, non sei, terei 10 obras escritas, ou non sei, non me acordo, non? Por exemplo, que neste ten relación cos xogos tamén, xogando con gatos, non? Ten relación, o tema é un tema lúdico que está aquí, de como precisamente da perda de coñecemento e de cultura lúdica que teñen na infancia actual. Non saben xogar, non se xoga. É unha tristura, unha cousa un pouco moi preocupante, non? Pois quer dicir que cando eu me poño a escribir teatro, por exemplo, é moi bonito escribir teatro. Porque eu estou imaginando ali un patio de butacas, a mellor na segunda ou terceira fila, por iso de ter xa unha panorámica completa da escena, non? E vou eu controlando as personaxes, dicir, ahora vai salir aquela, como se estuvera colocando bonicreques, bonecos, non? Para dicir, ahora sale este e sale. É unha cosa, escribir teatro é moi bonito, pero escribir poesía é algo que te sale, é algo como chorar, no bon sentido da palabra, non? Algo que te sai de dentro de forma hidráulica, por decirlo metafóricamente, non? E a novela, pois, é meterte en un proceso, é un proxecto. Claro, unha novela tes que dedicarlle de forma constante, por lo menos da miña experiencia, de unha forma constante o teu tempo libre para, claro, non podes ir perdendo, vas citando un montón de cosas que a veces te poden confundir. Ti non podes decir nun momento que isto se chama que é verde e despois de 50 páxinas máis adiante decir que é azul, non? Entón, hai que estar un pouco máis centrado no que é o método, non? Pero non na intensidade, que é igual de intenso facer un poema que facer un texto. E o mesmo coa narrativa breve, non? E coa poesía, que tamén se pode utilizar como xogo, como enredo, como, por exemplo, por citar un exemplo, non? Os versos da Mariola, que isto foi premiado no Premio Arume de Poesía, e son versos que están escritos para xogar lendo. É dicir, a lectura é un xogo en sí, todos eles. Teñen unha forma, incluso hai algúns que hai que lelo entre 2 ou entre 3 para que se funcione ben. E hai, por exemplo, para indicarlo de alguma maneira, o xogo da Mariola, que é o xogo que en Ferrol chamamos a chapa, é
o xogo de tirar unha pedra a un cadros que se fan dibuixando tal, é un xogo iniciático. O xogo da Mariola é un xogo preciosísimo, que non se debía de perder, porque expresa moito metafóricamente o que é ese xogo. É iniciático. Pasas desde a terra hasta o ceo. E por aí, polo camiño, vas ter moitos contratempos. Vanche pasar moitas cousas. Vas ter que ter moita precisión para o teu movimento, non cadrar de tirar a pedra, a chapa, ou o peletre, que tamén se chama, ten galego, ten moitísimos nomes, para que non saia do seu sitio. E cada vez vai aumentando as dificultades. Pero e se lle damos a volta? E se en vez da terra ao ceo vamos do ceo á terra? Eu, por exemplo, escribín isto para crear unha escala de valores que creo que debe ser fundamental no que cada unha das persoas intenta transmitir. Entón, isto léese ao revés. Léese desde abaixo hasta arriba, non desde arriba hasta abaixo. A Mariola do revés xógase de arriba a abaixo. O ceo está baixo os pés e a terra está no máis alto. Os peixes no vento voan, as aves nadan no mar. As plantas teñen as follas ben enterradas no chan. De día, centos de estrelas xogan a quen brilla máis. Pola noite, o arco da vella, 7 cores fai brillar. Coas mans brincamos aos saltos, coa ollada as rentes do chan, e os pés postos no máis alto, imaginamos a paz. Lobos non comen ovellas, xente non acosa a xente, xa non se celebran guerras, e a tristura case é alegre. Do revés xogamos xuntos, do revés coa nosa voz. Damoslle a volta a este mundo para que funcione mellor. É dicir, intento transmitir o que realmente ten que ser. Que tal como estamos non vamos ben. Ou cambiamos de vez ou nos cambian a nós e desaparecemos. Deixando atrás un pouco esta etapa da infancia, gustaríame falar agora un pouco do que fixeches a túa profesión. Entón, que porcentaxe de mestre dirías que hai cando escribes para crianzas, para Catiballada? A ver, o que hai son as personaxes da miña historia laboral, toda a crianzada que me tivo que aguantar, non? E, polo tanto, eu creo que iso influiu moito en que eu escribise moitas obras que eles tamén poden ler, non? Na que incluso son protagonistas algúns, non? En algún momento. Podo poñer, escribí un libro de poesía, un poemario, que son Cando as follas voan, que foi tamén mención de honra do Premio Arume hai varios anos, está inédito, está sin publicar, no que, por exemplo, defino o que é unha aula na que parece que é moito ruído, non? Que é moi difícil de controlar a tanta xente con tanta vivacidade e con tantas ganas de mostrarse. E podo definila con este que para min é un poema de amor a todo o meu alumnado, desde o primeiro hasta o final. Todo o libro vai sobre iso, non? Pero este concretamente vai. Chámolle ruídos. Estamos imaginando un lugar onde hai moito ruído, que están falando, que non é capaz de que consigan a atención, non? Entón, estou intentando facer que conseguir iso, non? Se gostas do balbordo atronador, dos pétalos das rosas que florecen, e o estrépito dourado do trigo que se espiga na seara, se gostas do simpático rebumbio da abella que se pousa sobre a flor, se gostas da incesante algarabía de rinchos dos carballos desfollados e o grismo humeo mudo das estrelas e a gran detonación das margaridas e a bulliciosa voz das bolboretas que voan na atmosfera crepitante, se gostas do ruído treboante, da bestial estridenza das follas outonizas que abandonan a pola rumorosa da maceira e o estalo en que rebenta o ruxe cando se xuntan todas sobre a erva, se gostas a rabiar da barafunda, das pingas do resío estrepitoso, do bulicio de gritos da neve que en folerpas se aproxima e dos uivos das nubes que se reflicten brancas nas xanelas, se gostas do estoupido rumoroso, do verme que perfora a polpa branca da mazá ruidosa e do violento berro da mirada da ra que croa a lúa
e das efervescencias do sol cando se deita nos océanos. Se gostas do trebón dos estorniños e do cantar do mar en calma chicha, se gostas do alboroto destes versos, daquela é que comprendes, daquela é que che encanta o son escandaloso do silencio. Bueno, pois con eso pretendo darlle a volta a todo iso, non? Pois vamos darlle a volta á pregunta. Como se traduciu a túa faceta de escritor dentro da aula? Pois dentro da aula, o eu que utilicei a escrita, non sempre, evidentemente, non sempre, porque algunhas materias era un pouco máis complicado cadrar, pero non é imposible, Pero o que intentei foi tamén propoñer traballos no que a poesía, por exemplo, a narrativa ou a intervención escrita creativa, pois tiña moita importancia ou era fundamental, non? Fora para a materia que fora, non? Entón, pois así houve, pois, sobre todo co último alumnado, que tamén utilicei moito iso, pois houve cantareas que explicaron cousas para non fumar, por exemplo, e eran creacións do alumnado e todo iso. Porque a poesía e a literatura e tal sirve para calquera cousa, non? Por exemplo, que tiño tamén aquí, teño sirve incluso a poesía para as matemáticas. E este é o soneto en pi bemol, o número pi. Isto foi editado nunha revista de matemáticas de aquí da zona do profesorado de Ferrolterra, hai moitos anos. Se pi non fose pi, é un soneto, soneto en pi bemol. Se pi non fose pi, nin fose así, un estoupido punto da razón de dividir a flor entre a paixón, quizades fose po na vez de pi. Mais sendo como é un colibrí, de lúas como a pole en división, a mística xeométrica en sazón, de pé a pais migalla o po de pi. E así coa precisión do bisturí, buscando o radio da circunferencia dun máxico Berlín de rubí, vivimos calculando porque sí, tal vez por vernos vivos a conciencia, tan breves e infinitos como a pi. Bueno, pois é a matemática aplicada á sonética. Hai 11 anos xa que estás felizmente xubilado, non moi ocioso, pero felizmente xubilado. E crees que variou moito a xuventude, a infancia, dende que abandonaches as aulas? Que non as abandonaches de todo, porque sigues indo a moitas escolas e a moitos centros, pero sí. Como percibes agora as infancias? É máis difícil de percibir agora mesmo. Tendo a contorna non só polo que observas, que non é moito, porque xa non estás no escenario, mas polo que si escoitas a outras persoas, entón creo que agora están mal. Un dos motivos do que eu prexubileime foi precisamente porque estaba notando que as máquinas, as pantallas, iban a inundar a aula, e eu non creo que iso seña bon. E cada vez estou máis convencido de que non é bon. Estáse confundindo unha ferramenta con unha finalidade. A informática é unha boa ferramenta, excelente, para escribir incluso, é maravilloso ter as máquinas que tenemos para facelo, mas non é unha finalidade, é unha ferramenta, igual que esta. Sempre poño moito de exemplo nas aulas cando vou agora. Que pensaríamos dunha persoa que estuvera sempre con isto na mão e que fora pola rúa e que estuveran 5 rapaces sentados nun banco, cada un ca súa navalla facendo non sei que cousas e tal? Todos diríamos, están como cabras, non? Pois é o que están facendo coas pantallitas e co teléfono móvil e con todo iso, mirando a saber o que, a saber quen llo di, e ás veces evitando ser capaces de pararse a comparar e a contrastar, que é o que hai que facer sempre que se recibe información, non? Contrastar. Entón, creo que a cuestión non está nada, e por cousas que oín, pois, en algúns casos, moi mal. Parece. Vamos centrarnos agora, que aínda que sigue tendo relación con este tema das infancias, pero un pouco máis no tema da lingua, non? Ti criácheste como castelán falante, nun ambiente no que a túa familia, que viña dunha aldea de Vilar Maior,
pois chega á cidade industrializada, pouco a pouco van facendo esa conversión e interiorizando que o galego non serve, non é útil, non é bo para criar aos seus fillos e fillas. Pero ti chega un momento no que fas un cambio consciente. Sí. Comezas a falar, a escribir e a pensar en galego. Entón, contanos un pouco como foi ese proceso de conversión. Sí, toda esa infancia lúdica que tive, todo era en castelán, prácticamente todo. Había algunhas palabras que, porque tampouco era o mesmo castelán que se falaba naquela como o castelán que se fala agora, que é menos galego que o anterior. Eu, falando castelán, nunca utilicei os tempos compostos dos verbos, nin os utilizo. Cando falo castelán, eu falo castelán a miña maneira, non a maneira de Salamanca, que non son dali. Pero si foi mudando e fun percibindo, por influencias tamén supoño próximas e cercanas a min, que eu había outro idioma que era o idioma da miña avoa, por exemplo, que non falaba outro que o galego, e que empecé a falar ben dese idioma. Eu con 16 anos empecé a escribir un diario e nel xa conto cousas relacionadas e conto cousas en galego e vou mudando e cambiando e cada vez hasta que un momento determinado únicamente escribo xa en galego. Tardei un pouco máis en usar só o castelán, pero tamén foi, só a falar o galego na fala, mas tamén o conseguín. Eso é simplemente propoñelo, dicir, non, falo en castelán. Non por desprecio ao castelán, que iso hai que tamén aclarar, todo o contrario, senón eu sempre fago outro relato que se podía escribir, que eu teño aquí 2 idiomas, e un está dicindolle a outro, porque é moi bon, porque é un idioma moi bon, está dicindolle, mira, eu xa me fala moita xente, non teño ningún problema de durar, non me fales, utiliza este outro, o teu. E por iso eu sempre utilizo, como utilicei con Bosco e como afortunadamente siguen falando as netas lindas que teño, e que é o idioma como se eu fora de Soria. Eu digo moitas veces, que me dera a min ser de Soria, que non tería estes problemas. E teño a idea de que, infelizmente, estou nun país no que a maior parte da xente ten un inmenso complexo de inferioridade. E ese non o teño eu, o complexo de inferioridade. Tampouco de superioridade. Eu non son máis que ninguén. Pero ninguna das cousas nosas é menos. E se non deixamos o caldo de grelos ou de navizas, por que deixamos o idioma que é o que máis noso é? Moito máis que a gastronomía, que tamén é, que tamén é, pero é así. Entón, eu teño como dicción, en aula tamén o fixen, nunca obriguei o alumnado a falar o noso idioma, pero sí, falei con eles desde o inicio, empecei timidamente, claro, nos anos 75, 76, empecei pouco a pouco, pero xa daquela, que non estaba ainda en aula nada, eu xa daba clases de galego tamén, fora de horas, ao alumnado daqui precisamente do barrio de Canido, que quería vir voluntariamente ou quedarse voluntariamente unha horiña máis na clase pola tarde. E pouco a pouco funo decidindo hasta que radicalmente, no bon sentido da palabra radical, porque penso que hai que ir á raíz das cousas, pois decidín que o meu idioma é este como se fora de Soria, en Soria, nada máis, non é outra cousa. E que creo e considero que en aula, mentre non consigamos a inmersión lingüística, que como se aprende en todos os idiomas, pois o noso está cada vez en peor situación. É o que me parece. Pois precisamente enlazado con esta idea, estamos nun dos peores momentos da historia da lingua galega. Sí, falante, sí. Segundo o Instituto Nacional de Estadística, que facía unha publicación no ano 2023, por primeira vez, o 50% das crianzas entre 5 e 14 anos manifestaban que falaban só ou maioritariamente en castelán. E as crianzas que afirmaban falar só en galego quedaban reducidas a un
a un 7% só. Crees que con estes datos e tal como vai a deriva a sociedade, esta situación lingüística é reversible? E se o crees, como ideas ti que podería ser posible esta... É moi complicado, eu vexo difícil, pero quero ser optimista, evidentemente, non? Non me vou rendir, pero está claro. Isto é o produto dunha mala utilización do noso polo goberno que temos, que é así de claro, non teño ninguna dúbida. Gobernan que non ten ninguna carencia polo noso e, polo tanto, o idioma non lle importa nada. E entón nas aulas que se podía, houve unha época en que sí se había un pequeno intento de mellorar todo iso, que foi cando o bipartito, que eu notei desde o Centro de Formación do Profesorado, que é onde estive moitos anos tamén atendendo iso, pois notaba unha aceptación por parte do profesorado do idioma, por algúns cursos que daba. E iso foi ao garete con ese decreto de plurilingüismo, que é máis falso, que non saben o que significa pluri, ni significa lingüismo, porque se é plurilingüismo, pois era para aprender moitos idiomas, non? E non, un deles vai perdendo, e cal, que curioso, o primeiro de todos, o da miña avoa, o do meu avó, dos meus avós, o dos avós deles, e os das avoas deles. É unha pena, pero non nos vamos render. E sempre temos unha esperanza moi grande e un apoio moi bon, que é que o noso idioma se fala en moitas partes do mundo, con outro sotaque un bocadiño diferente, é verdade, con certeza, mas que é a mesma lingua que nos falamos, que se fala despois da raia, após da raia do Miño para baixo. Afortunadamente, a lingua nosa seguirá viva de outra forma, con sotaques un pouco diferente, pero seguirá viva, sempre. Relacionado con este tema da lingua, hai un proxecto músico-literario, por dicirlo de algún xeito, moi persoal, tanto para ti como para min, que coordinaches, escribiches, dirixiches, no que participaron moitas figuras relevantes do noso país. Entón, pois, contar un pouco como naceu a idea, como se proxectou. Bueno, estás te referindo ao Colo das Palabras. O Colo das Palabras foi un proxecto precioso, moi bonito, maravilloso, non? Un proxecto que naceu, pois, como ti ben sabes, o día en que me contaches que eu iba a ser avó. Entón a emoción foi tan grande, que empecéi xa a escribir pequenos versos, escribir algo que me estaba saindo dentro, que necesitaba que saíse fora, non? E saiu ese, que se me ocorreu tamén a tolemia de ir preguntando por aí a quen me acadrou de que puiden falarlle directamente cara a cara, se lle importaría poñerlle música a algúns dos textos que eu estaba escribindo, non? E entón aí temos este Colo das Palabras, que por citalos a todos, Óscar Foxo, que xa falou aquí, que cantou aquí, que cantou dúas destas cancións que están aí, unha escrita, a letra escrita por ti, moi bonito é porque aquí van 3 letras escritas polas miñas 3 fillas, o cal é unha virguería xa iso, non? Entón está Óscar Foxo que dixo que sí a ese proxecto, Xurxo Souto coas súas fillas Icía e Manuela, que dixo que sí a ese proxecto, Sofía Espiñeira, que dixo que sí a ese proxecto, Silvia Foxo, que dixo que sí a ese proxecto, Xoán Padín, que dixo que sí tamén, as Tanxugueiras, que dixeron que sí a ese proxecto, Manolo Bacallao, Iguadi Galego, que dixeron que sí a ese proxecto, e César Freiría, o Sea, a Orquesta Fantasma, tamén, Sara Vidal, de Portugal, que foi Luarna Lubre, o Alonso Caxade, que tamén se uniu a este proxecto, e Uxía e Sergio Tanús, que se uniron a este proxecto, e o Joao Afonso, o sobrinho do Seca Afonso, que tamén se uniu a este proceso, e Silvia Foxo, e de novo rematamos con Óscar outra vez con outra canción. Foi preciosísimo, non?
se dorme. Eiche dar un aloumiño co reflexo dos meus dedos para que soñes. Durme, meu salaio, durme, que se dorme. Cantareiche un son de auga coa fontela dos meus ollos cando chore. Durme, miña rula, durme, que se dorme. Guindarei un beixo vento cos paxaros dos meus beizos para que voe. Durme, miña cerna, durme, que se dorme. Contarei contigo estrelas sobre a forxa rubescente do sol pore. Silencios dende o cume do agarimo até que acorde, até que acorde, até que acorde. E conseguiuse que se gravase en CD con esta edición das Escolas da Semente e que aí está, e con as ilustracións maravillosas de Leandro Lamas. E unha cousa moi importante, que non só os que cantaron e os que tocaron, sino que outras moitas persoas, non os vou ler agora que me perdoen e tal, porque que estuveron no grupo de coordinación, no grupo de grabación, no grupo de buscar diñeiro para poderlo editar, no grupo de ofrecer os seus estudios incluso gratuitamente para a grabación, eu que sei, de que organizaron man a man o desenvolvimento deste proxecto para botar man a man, senón eu non sería capaz por único só non sería capaz de facer, evidentemente. E isto tamén é mostra de que as persoas necesitámonos unhas ás outras para conseguir os nosos proxectos. E sempre o poño dun exemplo como tal, que un libro, detrás disto, está a persoa que escribiu, pero están detrás tantas persoas que sin elas non sería isto posible. Desde a que corta a árbore para facer o papel, hasta que limpa o monte antes de cortar o árbore, ou aquela que se encarga de levar estes libros polas librerías adiante, ou aquela que buscou a tinta para poderla imprimir e todo iso, non? O mundo é así. Outra influencia moi importante na túa obra e que se reitera en moitas das túas publicacións é a literatura de tradición oral. De que forma dirías que se reflicte nos teus escritos? Sí, está moi... porque sempre me gustou moito a min a literatura de tradición oral. Por que? Penso que tamén porque era parte do noso xogo de infantil. Moitos dos xogos infantís nosos eran musicados, cantábanse, tristemente, sempre en castelán. Ainda que non eran moitos as letras, non eran procedentes de Castela, Algúnas que eran de moitos países, aí existen variantes, non?
E entón, pois, había romances que se cantaban, entón a mí sempre me gustou moito o romance. Entón, pois, escribí un libro de romances, que historias algún percance, todas dices en romance. Que gustaronme moito os xogos das propias palabras, como é xogar co propio vocabulario, e coa propia ritma, coa propio son, e todo iso, como este de Era unha vez na Quimbamba, non sei se dá tempo a ler moito disto, pero podo poñelo como exemplo, a mellor, non? E para quererme indicar como detrás de moito do que intento facer está o humor, pero os valores incluídos, non? E este, que se dá moi ben para ser contado, é como un conto. Había unha vez, no que utilizo a estrutura do conto, non? Había unha vez nun país moi remoto unha princesiña que tiña unha moto e era moi linda e corría ben a moto que tiña e que aínda ten. Gozaba suamente a moza princesa montando na moto, correndo as devesas. E mozo non tiña, e era casadeira, e o rei non quería que fose solteira. Buscaronlle noivos por todos os reinos, e ali aparecían os homes aos centos, pero era un fracaso. Montada na moto, non facía caso a ningún dos mozos. «Miña filla querida, non sexas arisca», dicíalle triste a triste raíña, «e colle un bon mozo que sexa elegante, que teña tesouros e un reino moi grande». Palabras da nai non eran oídas. Consellos do pai no ar se perdían. «A min só me gustan», dicía a princesa, «as motos e os coches e as motocicletas». Pero un certo día veu un pretendente que aos outros galáns era diferente. Non tiña beleza, riqueza tampouco, nin príncipe era, nin era bon mozo. Aquel mozo tiña distinta beleza que deixou prendida de amor á princesa. Sorpresa, rapaza, que o novo galán ten algo na fala que che ha de gustar. Princesa garrida, e corri nun carro por rotas barridas de amores bizarros. Parratite rosas regalo nun ramo, con elas a gorra ou a morta de clarro. Ao que escoitou a arisca princesa, baixouse da moto e fixo promesa. Heime namorar deste raro mozo que ten no falar sotaque de moto. Renque, renque a moto, ron, ron, rola o mozo. Ri rindo a princesa e suspiran todos. Ai, amor acendido, motor ralentí. Os mozos un bico se deron e fin. Bueno, é brincar coas palabras, non? Pero transmitir tamén algo dos contos clásicos, que hai outros valores que son os que diferentes aos que se intentaban imbricar e implicar a xente nelas, non? Xa para ir rematando esta entrevista, pois eu sei que escribir foi unha maneira que ti atopaches tamén para desafogar. En algúns momentos da túa vida, pois constame que te axudou a sobrelevar a dor, a tristeza, e incluso nos tempos nos que, por desgraza, nos está tocando vivir, tamén a carraxe e a impotencia. Entón, xa para finalizar, contanos como te influe o que pasa no mundo para escribir. No mundo grande e no mundo pequeno, todas as cousas que ves según abres unha porta, non, e tal, pois todo influe. E, además, eu creo que teño unha certa sensibilidade, cousa que non é malo, non estou criticando esa cuestión, pero que moitas veces compre, pois, eso, desafogar. E a literatura escrita, pois, axuda. Supoño non, sei que hai outras cousas que tamén axudan, pois que ben sabes ti que a mí me gusta moitas veces, pois, ainda que agora cada vez menos por cuestións de trienios, pero que me gusta, pois, andar fedellando e fechicando e facendo de todo, non? De recebando unha parede ou pintando outra ou facendo unha banqueta. E iso tamén desafoga, tamén libera, non? Mas, bueno, na cuestión esta que é máis, digamos, máis íntima tampouco é a palabra. Eu creo que unha persoa que está facendo unha banqueta para desafogar ou a que está tocando un instrumento para que tamén a música é outra forma tamén de desafogo, non? Ou a canción ou tantas outras, que hai moitas. Pois a min a escrita pois sí que me axudou en moitas ocasións. Por poñer dous exemplos, algunhas
así, moi claro, son cando morreu o meu millor amigo, que tiña eu con el unha cosa espectacular de coñecemento da natureza, sabíamos a catalogar plantas, a buscar insectos, a coleccionar cunchas, facíamos un montón de cousas, xa ver, soñora, pois foise aquel ano 96, con 39 anos nada máis, e foi para min tan duro, que durante un mes só pude escribir. Cadrou naquela época, estábamos aínda en Lisboa, e tiñamos unha idea, éramos coleccionistas de cunchas, era unha malocoloxía, estudiábamos as especies, e iso, identificar nada máis, non máis aló. E un día ocorreusenos na nosa xuventude, na mocidade, e se vamos por aí ás praias, íbamos ás praias a buscar e tal, e se fóramos ao fondo da ría a ver que moluscos, que cunchas había por alá, e entón eu pensei e dixenlle así, Xavier, e se facemos un submarino, se construímos un submarino para o fondo da ría, así tampouco ten que ser moi grande, non? Para os dous, non máis. E, pois, veña, pois, a ver, vamos. E púxenme, hasta tiven que coller libros de matemáticas, de xeometría e tal, e púxenme a diseñar, teños guardados os planos dese submarino de 2 prazas, nos que baixaríamos Xavier e máis eu, aí ao fondo, iso que estamos vendo agora aquí, ao fondo da ría, a ver se había algunhas cunchas raras ou que nos puderan gustar, non? Fíxose os planos eses, están feitos en escala, en planos paralelos, para imaginar cunha forma teño recortado en cartolina ese submarino de 2 prazas. Pero nunca se chegou a construir, claro, era carísimo facer un submarino. Supoño que isto sería culpa tamén de Bazán e de Astano, en aquela altura, ser aquí do Ferrol, algo influiría niso, non? Pero cando el se foi, unha das cousas que fixen foi precisamente ese submarino de 2 prazas. E este é ese poema. Faremos un submarino de 2 prazas. Eu creo que chegou o íntimo momento de facermos aquele submarino adolescente pensado para o teu peso e a miña altura. Estamos xa na hora, no tempo das mareas fabulosas, a hora de furar o mar coas nosas ansias. Será o noso navío, fugaz de primaveras e horizontes, o bus de auga mariñas, crepúsculo de auga dentro da auga, armada sobre o tacto das nácaras atlánticas. Non lle deamos máis voltas, que o temos todo pronto, ben pensado. As quillas, con escualos compañeiros, terán todo o equilibrio das madréporas, e no cadro de mandos, con veos de gorgonas e agullas de horizontes, poremos unha folla de ameneiro para lembrarmos o vento cando habitemos xuntos no silencio, oculto no ronsel das treboadas. Terá o noso navío submarino a propulsión tenaz da marusía, 3 élitros de lúa e un leme de fragancia neboeiro han de latir ao ritmo da sazón, e a brisa da bitácora nos ollos a nos levar sorrindo até os argazos. E logo de cegar as pálpebras de aceiro, diremos inmersión, e os dous mergullarémonos no corazón da xebra e do mansío. Así, co noso alento, de sal e de esmeraldas, seguindo o rumo estricto e puro da esperanza, faremos unha maina sin gradura ao pálido compás dos arroaces. Nos páramos da lúa, escrita pois, con moitas lágrimas, con moitas lágrimas. E con moitas lágrimas tamén escribín xa desde o ano 2002 un poemario que lle titulei no 2003, cando aquelo do Irak, aquela triste intervención militar na que arrasamos e matamos tantos crianzas e persoas inocentes de todo, por non sei que demo de valores con B. Valor con B en galego é mofo, que é o que ten moita xente, e valor hai que escribilo con V. E hai o día 30 deste mes pasado, despois de unha concentración de despedida a frotilla Sumus Global que
que está nestes momentos padecendo agora mesmo, neste día que estamos grabando isto, está padecendo, está chegándose a Gaza para romper esa non sei, como non teño xa palabras agora para indicar, non, que non somos capaces de condenar de forma como tiña que ser. Entón escribín estes versos a volta para casa e que lle chamei así presente do verbo estar. E é o presente do verbo estar. Eu estou co meu silencio sucumbindo na noite que devora a humanidade. Ti estás cos teus acenos de despiste, abrindo a porta ás voces asasinas. El, está coa súa miseria de bondade, facendo caso omiso ao xenocidio. Nós estamos sendo podres asistentes da morte que promove o Deus diñeiro. Vós estades sendo cómplices en alma do sionismo en crime ben armado. Eles están xustificando co desleixo a destrucción da humanidade auténtica. E só estando estades, están e estamos nós a morte conxugando, por máis que apenas son estas palabras presente indicativo do verbo humanizar, coa auténtica esperanza do alento que rebrota na lentura dos ollos, xermolando coa voz da túa palabra, Palestina. Foi unha maneira tamén de desafogo, de desacar, xa sei que non lle fago nada a todos os que están morrendo agora mesmo, pero moito menos lle facemos se nos quedamos na casa, se non facemos nada, se miramos para outro lado, se decimos que iso non é xenocidio, se decimos que empezaron eles, cousa que é mentira tamén. En fin, que o mundo nos dá moitas veces momentos moi difíciles, e os que tivemos a sorte de ter esta etapa de vida na que todo foi vivir ben, sin carecer de cousas, tal vez tendo de máis, pois non nos podemos realmente queixar, non, de nada. E a escrita, pois, é simplemente iso, pois unha forma de crear, de sentirte ben a gusto contigo, non? E é unha recomendación que eu fago a toda, bueno, cada persoa ten que descubrir, era tamén unha norma de aula para min, descubrir, era o máis difícil de ser docente, precisamente iso, conseguir que o alumnado que tes ao teu arredor, que te está enchendo a ti de vida, que señan capaces de descubrir aquilo no que eles se van sentir realmente a gusto facendo, non? Un será música, outro será poesía, outro será recebar paredes, outro será cavar a terra, outro será mirar o arco da vella, en fin, cada un descubrir cal é aquilo que o fai realmente gozoso disto tan bonito que temos dentro de nós, que se chama, creo que, cerebro, e que a maior parte da humanidade non sabe utilizar. Non sei se xa está todo dito, ou todo ben dito, pois sí, e que o maldito pois sexa auténticamente maldito, e que se entenda a metáfora final. Pois chegamos ao fin desta entrevista, canto menos peculiar. Sí. Que podo dicir un esperemos... último poema, sí. Anatomía da lingua é un poemario dedicado exclusivamente á nosa lingua, da que xa falamos antes, e para rematar de remate, e gracias a Rosalía, non esta Rosalía, sino a outra Rosalía, a de Castro, que me permitiu, falei con ela e díxome que sí, que sin problema ningún podía facer estes versos que eu agora vou ler. Chameille Lingua en sombra, e entre aspas vai, entre parénteses, con licencia de Rosalía. Cando penso que te fuches, lingua en sombra que me asombras, agochándome as palabras nas espenucas da gorxa, cando imagino que exida, con silencios te me mostras, e es unha bagua que brilla,
convertida en fértil choiva. Se cantan, esti quen canta, se choran, esti quen chora. Se foses negro paxaro, eu sería a túa aurora. Se calan, esti quen cala, semente, ausencia, memoria, esquécense os dicionarios que dedicaron a túa boca. En canto eu son, ti estás sempre, como gavián, como pomba. Non me deixarás ti nunca, lingua en sombra que me asombras. Tomo asento, non teño presa por chegar. Decidín sen razoamento nunca máis ollar atrás. E aínda que ás veces o mar non pareza azul, aínda que veña a tormenta, aí estará o teu sol. Aí estará teu sol brillando para min, queimando por vir. E andando, veremos as estrelas caer para ser dúas pedras que fican inertes. Escoitaremos os estrondos do mencer, pintados con amplo ar de cores diverxentes. E cando o mundo pare, habemos baixar para topar o xeito de voltar a soñar. A soñar a contracorrente. Que nos leve a marea que vai de volta, que entre dentes as sereas seguirán chorando as notas deste requiem que merece un fin, que non mude nada para ti. Como non imos andar o camiño, como podemos pensar en que non existe un oco no espacio infinito onde agochar as claves da ecuación que nos leve da man cara ao mesmo destino? Voa o vento e bótome as súas alas, cruzo os tempos para imaginarte unha vez máis. E aínda que ás veces o mar non pareza azul, aínda que rebente o planeta, aí estará o teu sol. Aí estará o teu sol quentando para min, xogando a sorrir. E andando, veremos as estrelas caer para ser dúas pedras que fican inertes. Escoitaremos os estrondos do mencer, pintados con amplo ar de cores diverxentes. E cando o mundo pare, habemos baixar para topar o xeito de voltar a soñar. A soñar a contracorrente. Que nos leve a marea que vai de volta, que entre dentes as sereas seguirán chorando as notas deste requiem que celebra o fin.